Grazas, presidenta. A situación do Servizo de Bombeiros de Galiza, do que titular a Xunta de Galiza, é un fracaso palpable. En 2013-2014, o vaso rebordou coas folgas dos bombeiros e a sucesión dos casos de descoordinación que poñen en cuestión o modelo político caduco, caciquil e ineficiente do Partido Popular. A Cámara pode aproveitar para impulsar un servizo de bombeiros emerxencias público e eficiente hoxe. En primeiro lugar, a xestión das emerxencias en Galiza debería guiarse por criterios técnicos para distribuir e organizar os servicios de emerxencias, racionalización, características xeográficas do territorio ou riscos potenciais existentes. Con este goberno, e segundo denuncian os colectivos profesionais de bombeiros, os protocolos de actuación e movilización de medios atenden a intereses partidarios e económicos antes que a criterios obxectivos, como pode ser a proximidade á emerxencia. Para comprobalo, reitero, o xa dito noutro pleno, só hai que repasar o acontecido hai un ano no santuario de Muxía, os accidentes na zoa de Monforte, atendidos tarde dentro do grupo de Sarria, o último incendio dunha nave industrial en Brión. Asimismo, débese consolidar a profesionalización das emerxencias en Galicia e para iso é fundamental o Estatuto de Bombeiro e poñer orden no GES, empresas privadas e voluntarios. A precariedade laboral dos bombeiros súmanse medios moi deficientes e escaso persoal, que na práctica non é quen de facer fronte aos sinistros de certas dimensións. Unha precariedade que pon en serio risco a saúde e a vida dos traballadores que loitan contra o lume. Unha precariedade que está dándose as primeiras voces de alarma na saúde. Empezan a aparecer traballadores da loita contra o lume, fundamentalmente das empresas privadas, con lesións pulmonares por inhalación do fume dos incendios. Estamos xogando non só coa vida de todos e de todas os que podan estar preto desos lumes, sino tamén daquelas persoas que se dedican a protexernos dos lumes loitando contra eles. Volvemos a lembrar de a Cámara tamén o caso dos bombeiros do grupo de emerxencias do Valmiñor que foron a apagar un lume cunha sulfatadora por teren o camión averiado ou o recente incendio de Brión. Esas son as condicións nas que traballan os traballadores da loita contra o lume. A non xestión do Partido Popular culminou no absoluto descrédito cando eliminou o sistema de xestión remota do Centro de Atención de Emerxencias 112 de Galiza, a consecuencia das graves deficiencias na coordinación do Servicio de Emerxencias despregado no accidente de Angrois. Había que protexer unha vez máis a Telemac, a empresa que xestiona o 112, por eso ocurriu isto. Parece que estamos perante outra evidencia máis de que rescatar cidadáns non existe no vocabulario do Partido Popular. Máis ben, rescátase a incompetencia ou o balance de contas de empresas privadas que asumen o único servicio de emerxencias privados de todo o Estado, tamén a costa dos dereitos laborais dos bombeiros. O sistema de xestión de emerxencias alimenta o clientelismo promovido por xentes en escrúpulos que antepón os intereses políticos ou empresariais por riba dos intereses xerais e dos dereitos dos traballadores e traballadoras. É unha temeridade para a seguridade da ciudadanía cubrir 10 concellos, por exemplo, cun retén de apenas 3 bombeiros e inda por riba pagar máis. O señor Rueda chega a blindar con fondos públicos o lucro empresarial coa privatización dun servicio da ciudadanía que foi rexeitada tanto pola mesa intersindical de bombeiros como pola oposición desta Cámara. Por iso apostamos porque se garanta a prestación do servizo en todo o país como un servicio público, eliminando os actuais sistemas de xestión indirecta empregados nos consorcios de extinción de incendios das provincias galegas. Apostamos porque se impulse, vou rematando, apostamos porque se impulse e aprobe un estatuto de bombeiros profesional e porque se recoñeza nese estatuto a este personal como asiente da autoridade no exercicio das súas funcións. Compartimos a necesidade de crear un convenio colectivo de bombeiros que rescate o servicio e polo mantemento dos medios que se demostraron básicos para a coordinación. Debemos artellar un servicio público que responda ás necesidades da xente. Por eso presentamos esta emenda que de engádega para restituir o sistema de xestión remota de atención de emerxencias 112 que conectaba os equipos de emerxencias e para rescatar para a xestión pública directa os servicios de emerxencias en colaboración coas administracións competentes. Para rematar, manifestar a miña solidaridade cos traballadores que sufren esta precariedade e que poñen en risco a súa vida por cuidar a vida de todos e todas. Nada máis, moitas gracias. Gracias, señora Martínez.
Grupo Popular, señora Prado del Río.